Sobre todo logo de todo ese conflicto, non? Que tamén seguimos moi de preto aquí no programa. Imos coñecer, por fin, quen vai ser o novo Xesús da Semana Santa de Paradela. Alba Lea está nos ensaios precisamente da representación deste ano. Alba, adiante, contanos. Imos cos ensaios en serio. María Magdalena, como era a canción? Bendita mañana de Pascua florida. Ademais, a mí xa me vestiron, mirade, que eu xa estou como un personaxe máis, Eu de que vou? Ti ahora mismo estás de criada de Herodes. De criada de Herodes. Está todo listo, en marcha, maquinaria funcionando na Semana Santa de Paradela. E será o momento de desvelar a Xesucristo. Eu creo que sí, non? Sí, non? En exclusiva para toda Galicia. A de unha, a de dúas, a de tres. Xesucristo, amósate. Aquí o tedes. Gabriel, de 35 anos, xa está, pois ca súa capa, ca súa coroa de espiñas. Gabriel, quero saber que tal estás. Ben. ¿Sí? Algo nervioso. Pero ben. É a túa primeira vez como Xesucristo, claro, estrenaste. É a primeira vez que me estreno, sí. Como van os ensaios? Contame. Os ensaios ben. Hai, digamos, empeño, non? Por esta Semana Santa, ven todos os veciños. Veñen todos os veciños, hai empeño, e estamos loitando para tirala para diante. Para que se manteña en pé. Sí. Houbo despois desas semanas así como de confusións, dimisións, discrepancias, un pouco de dúbida do que iba a pasar, pero tedes o título de Interese de Turismo Galego en pé e a Semana Santa máis viva que nunca. Máis viva que nunca, confirmo. Vamos a loitar e intentar conseguir novos títulos. Ademais, aquí agora collen as rendas o Concello de Veciñanza que realmente xa son os veciños os que a fan. Aquí non hai actores. No, aquí non hai actores, somos veciñanza e incluso se leva facendo fai 200 anos. Isto non é de actores nin xente profesional, non. Por iso hai que mantela, porque son 2 séculos de historia e de tradición. Vente por aquí porque temos máis personaxes. Herodes... Herodía. Que son os reis da época, non? Que traedes unhos traxes que eso... É poderío, Poderío, bueno. Entre as roupaxes e as xoias, enséñanos, por favor, as túas mans. Herodina, pero canto carto, aí, Mucho. Aí, aquí, hai... Como van eses ensaios? Os ensaios van ben, sí. Cantos sodes? Eu quero saber máis ou menos canta veciñanza se xunta para esta Semana Santa. Mais ou menos 100 personas en total, entre soldados, pobo, máis ou menos. 100 persoas que non solamente sodes de Paradela, que ven xente de outros sitios. De lados De Vila García. De curro también viene gente, viene mucha gente de afuera. Con ilusión, por suposto, non? Sí, claro. No teu caso, Herodes, xa che vou chamar así, Herodes. Xa non é a primeira vez que participas nesta representación. No, pero participei de Caifás. De Herodes é a primeira vez que o fago. E ti estás tan nervioso como Xesucristo? Bueno, aí andamos. Incluso temos apóstolos, a ver se acerto, Xoán, apóstolo Xoán, como estás? Ben. Sí? Mira que ti eres un mozo, aquí hai xente de todas as idades. Sí. Toda Paradela involucrada nesta Semana Santa que para vos é sangue das vosas venas, non? Para ti sobre todo. Sí, é sangue de nosas venas. Insisto no de fai 200 anos. Isto hai que intentar loitar para mantelo. E os problemas, deixalos aparte. Deixalos cara a un lado. Somos familia e hai riñas, como en todas as familias. Normal, pois polémicas a un lado, a Semana Santa de Paradela está máis viva que nunca, maquinaria funcionando, ensaios xa en marcha para, a partir do 29 de marzo, ensinarvos a paixón e a crucifixión de Xesucristo, dende aquí, dende Meis. Creo que sí, que fan moito traballo durante todo o ano. Moita grazas, Salva.